Xa están listas as bases para o Plan Supera 21, as axudas postas en marcha dende o Concello de Pontevedra para paliar os efectos da COVID-19 na economía local. Creemos que son axudas ben diseñadas, participadas, equitativas e que cumplen cos principios dos que eu falaba ao inicio. Este é o compromiso do Concello de Pontevedra, sigue mantendo os criterios básicos que mantiñamos na anterior convocatoria. O Concello destina a este plan 900.000 euros que poderán ampliarse en función da demanda. Como novidade este ano diferencianse dúas convocatorias, así 600.000 destinaránse a apoiar investimentos. Todo o que ten que ver coa digitalización, tamén con obras que teñen que ver coa mellora da accesibilidade tanto interna como externa, coa renovación e co embelecemento de fachadas, cambios de rótulos, non entraron na pasada, pero sí nesta, os vehículos comerciais. A contía restante, 300.000 euros, apoiarán gastos como a compra de material anti-Covid, a creación de plataformas para o comercio online, os custos da entrega a domicilio, a publicidade ou a reparación de mobiliario. Ir camiñando cara ao obxectivo do efecto multiplicador. Damos a unha axuda a un local, por exemplo, de hostelería, que a súa vez pode contratar a un estudio de comunicación para que lle faga a imaxe corporativa, entraría dentro deste Supera 21 novo, e a súa vez o soporte na difusión en medios de comunicación. Estaríamos, por tanto, financiando varios sectores. Outra das novidades do Supera 21 é a contía do adianto que pasa do 75% na convocatoria pasada ao 100% da axuda na actual. Recordemos que pode subvencionarse ata o 70% do gasto cun máximo de 5.000 euros. A primeira liña en saír será de investimentos pendente de publicación das bases no Boletín Oficial da provincia. Despois abrirase un prazo dun mes para presentar solicitudes e recibirán máis puntuación aquelas que se presenten correctamente.